Bueno, hoxe temos unha entrevista moi especial, é unha entrevista que tiña moitas ganas de facer. Hoxe ven a cantar claro, Miki Angi! Bueno, chicos, que tal? Ben. Tiñades gana desta entrevista? Sí. Bueno, eu sempre empezo a entrevista cunha pregunta que é a seguinte, a ver, a xente que vos sigue, a vos conoce por facer vídeos en internet, bailando e facendo recetas. Pero a miña pregunta é, vos de quen vides sendo? Esta pregunta é un pouco para que a xente vos conoza, de onde sodes, que facedes... Desde un principio, non? Sí, o que vos queirades. A ver, empezas tú? Empecén porque me gusta bailar, desde pequeno me gusta bailar, e, claro, pois, miña que se enseñoume un pouco a facer as redes sociales, o Facebook, e pouco a pouco fomos montando o Instagram, máis o TikTok, e, claro, como me gusta bailar, pois, bueno, como a xente tamén se publica, pois, por que non? Sí. E me empezan a publicar. A pregunta esta, mira, esa pregunta iba a facer despois, que era por que empezastes a facer vídeos. Pero a pregunta esta de vos quen vides sendo, para que a xente vos conoza, é de onde sodes, porque hai moita xente que non sabe de onde sodes. Eu son de C. Ti eres de C de toda a vida. De toda a vida. E Angi? Eu son de Chantada, conocín o Miki veu o Miki a Chantada, conocín en Chantada, e despois anduvemos como amigos, morreu a mãe do Miki, e viñen pa o entierro e tal, e xa me quedei en C con il. E levo 8 anos. 8 anos, levades xuntos. Sí. É É medio mes de casados. medio mes, é que hoxe, é que hai que Unha semana. Unha semana de casados. hai que dicirlo, porque a mellor a xente non se enterou, hoxe fai unha semana que vos casaste. Sí. Hoxe foi unha semana, despois sabemos de falar disso. Pero agora que estabas falando, non? Que é unha cousa que moita xente eu escuito que preguntan e non saben, como vos conocestes? Foi Miki a Chantada. Sí. Pero vos conocestes. Foi por o Campeche que conoceu unha prima miña. O Campeche era un amigo dele. Si, o Aiquio de Sardiñeiro. Sí. E foi a Chantada, foron a miña casa e eu marchei con eles no coche. Alá. O sea, o Campeche conocía a unha amiga túa. Si, marchamos E todas de... ele foi co Campeche alá a Chantada. E foi a miña casa. E foi a tua casa. E despois vestime e marchei de caralladas para Chantada. E ali surgiu o amor. Démonos o número de teléfono. Empezamos como amigos. E depois morreu a miña sogra, Dios la descanse. E xa me quedei aí na casa do Miki. O sea, vos cando vos conocestes, tu nai vivía, eu me acordo disso. Mas Sí. nos conocimos por os grupos de WhatsApp. Sí. E tamén polo Facebook. E Sí. por consecuencia deso, pois, fomos falando pouco a pouco, hasta que un día, pois, me dixo o Campeche si íbamos hasta a Chantada a conocer As chicas. As chicas. Pero ele non está con outro chico, imagino. No. A vosa relación vosa foi a que foi abaixo. Adelante. Eu seguí para adiante. Moi ben, moi ben. E canto, o sea, desde que vos conocestes, canto tardastes en vir para aquí? Por lo menos Foi no 2018. 3 ou 4 meses En ou agosto, por aí, E despois fomos pouco a pouco, e despois diciendo, cando miña nai faleceu, Sí. pois ven o enterro, claro, xa empezamos a... Xa había máis sitio na casa, vou quedar aquí. Sí. Vou quedar aquí. Pero ela chegou a conocer a tua nai, non? No. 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 Vai, pois eu pensei que sí. Eu conocina no... Nas Móviles. videollamadas. Sí. Porque vos, o sea, vos empezastes a facer vídeos bailando xuntos. Ti Sí. empezaste a facer os vídeos, Primeiro empecé eu. primeiro empezaste solo. Eu solo, sí. E foi por que che dou por facer vídeos? Porque me gusta bailar. Gusta che bailar, pero por que vos vou a facer vídeos en internet? Porque, claro, a xente publicase. Claro, pois... Ti dixeras, as redes sociales hoxe en día non vai para diante, por que non? Sí. E a xente que se publicar, dice eu, penso que, bueno, pois unha probar tamén. Unha cousa de bailar que é o que me conozco un pouco, xa me conocían, pero unha darme un pouco de salto... Se un paso máis. E ti, por exemplo, ti bailabas? Sí, eu tamén, eu iba ás festas Nas festas, pero non era... cando tiña 10, 14 anos, 15,
Eu iba sempre para diante do Alparque e gustaban os cantantes. E eu dicía, bueno, a ver se algún día chego a ser tamén bailarina, mira. Pois mira, Pero cando empezastes, claro, ti xa sabías que el facía vídeos. Sí, e meteme con il. Pero dixoche, el ven a facer vídeos comigo ou fostes ti? Fun eu. Atrevida, Costoulle, Costoulle. O primeiro timábame, sobre todo cando íbamos ás actuaciones, verte así a xente, pero despois dixen, ala, Angie, tira para diante. Pero primeiro dámache un pouco de vergonza. Sí. Mira, eu teño que contar, que non vos contei, porque nós xa viñamos falando antes de gravar, nós os dous, eu, bueno, a persona que non se ve detrás da cámara, fomos vos a ver unha vez como era, o churrasco do Floro ou o francho do Floro? Floriño. A Noia. A Noia. Son dous locales. Son dos locales. Nós, eu creo que era o Furancho, que é unha nave moi grande. Sí, Eso que ainda poñen churrasco. outra tabla. Fóramos a comer, había tortilla, churrasco, ameixas, había de todo. Sí. Dios, eu quedei en boba porque viñestes vos e enchios o local. Sí. E estaba o local cheo. Sí. O que me extraña é que telo, en vez de deixarnos bailar no escenario, arriba, pois non, mandounos baixar abaixo. É verdade, mira, Sí. eu teño vídeos, temos vídeos e depois ainda vos enseñar, pero foi mortal, pero eu non sei como aguantades, eu non sei se foi unha hora e media bailando. Acórdame unha vez que foramos a un bolo ao lado de Pontevedra, que ainda fora a ver aquilo, pero xente, hasta os locales foron mirar a que pasa aquí. E viron-nos a min e a mí que baila e colleron Porque estabades vos. Sí. É que iso é unha pregunta que E non me iba a facer. acordo agora, cal era un tal José, un chaval, ao lado de Pontevedra, que nos contrataba po seu local. Sí. Que era Que arriba, agora non? tuvo un neno, Que era arriba. Sí. Non me acordo agora o local iso. Pois E outro local eran uns seguidores que tamén nos seguían. Aquelo xa dixo, bueno, non tuve tanta xente. É que vos vades arrasados. Madre mía. Porque claro, ao final tedes moitos seguidores. E a xente cando se entera que vades ao sitio, vamos a ver, Claro. eu cando me enterei que viñetes a Noia, que estaba máis ou menos, bueno, cerca non, pero vamos, eu teño, porque nunca vos vi en directo. Sí. Eu sempre vos vía en vídeos e eu quería ir a vervos en directo. E alucinei, porque era unha hora e pico. Nós chegamos, Sin parar, nós agora chegamos a unha festa, un exemplo, ou unha discoteca, empezan os rapaces ister do Instagram a facernos empezas a xente, Selfies. Ai, selfies. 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 Vale. É que, claro, mira, vos ia preguntar, cal foi o sitio máis lonxe onde fostes facer un bolo ou actuación? Acórdame a min, alá, chegamos cerca de Ribeiro, para lá de Lugo. Cerca de Asturias. Sí. Cerca de Asturias. Cerca. Sí. Faltaban 15 minutos para chegar a Asturias. Foi un cumpleaños. Era unha festa privada. Sí. Sí. Pero aí teredes de cobrar ben, carallo, non? Sí. Porque tedes que gasolina en ir hasta lá, non? Usualmente Sí. recorremos toda Galicia. E tamén estuvemos alá cerca de Portugal, en Pontevedra. Sí, abaixo de todo de Pontevedra, sería. Sí, me acordo ben. Arbo. Arbo queda bastante lá abaixo. Non sei se ia Sí. Ajo de Terra, pero non... É que en Galicia hai nombres moi raros tamén, Sí. Pero tedes, por exemplo, unha tarifa, cando facedes os vídeos, cobrades tantos cartos, non hai por que decir aquí agora nada. Pero cando vades só en coche, tedes que movervos, tedes que cobrar máis. E mandanos o anticipo para o gasoil. Sí. Teñevos claro, pagarvos o... E hai xente que, ca pandemia, Pandemia. o virus e todo eso, Hai que pagar. dixéronos que fóramos ao programa Gallosa, pero eu xa desconfiaba. Pero chegamos, Saliu ela nun vídeo A min eso en só Luar. Sí, grabando. Puxermos un vídeo en Luar. Sí. A ela. A mí Porque- xa me contastes, aproveito ahora, vos cando estábamos vindo por Porque aquí. nós, cando facemos directos, hai algún carallán que te chama. Directo. E eu, collín, dicía, Angie, vou a teu garaxe, jodo o chocoche, raio o chocoche. Dixen eu, ben, me cago nós, que teño unha faucina, e corto-che o pescozo. E despois a colleron, e meteron Ese vídeo en Luar. no lugar, co Galloso.
Que vos, cando viñemos pa aquí, xa me viña dicindo que vos tedes moita gana, aproveitad agora a decir, por si nos están vendo, que tedes moita gana de ir ou a Land Rover ou a O Land Rover ou o Galloso. Aproveitade, mira, tedes ali a vosa cámara, decide, chamádenos Chamádenos para ir a facer algo ali. ao lugar ou ao Galloso. Porque aí Land se Rover ou vades, lugar. saben que van a ter moitísima audiencia. Sí. Bueno, vamos a seguir cas preguntas. Empezastedes a facer vídeos tamén despois dos bailes de recetas de coxiña. Por eso de quen foi a idea? Eso foi Miña. E por qué? Más ben dos dous, pero bueno. Pero eso foi máis dela. Sí. E por que vídeos de recetas? Dixen, Porque- bueno, a ver se teñen éxito nas recetas de Angie. Baixou un poquinho o rollo dos bolos, e pensei, bueno, xa que ela fai de cociñar estupendamente, pois vamos tamén. Claro, porque o dos bolos baixou cando fui da pandemia. Despois, Porque cando fui da pandemia, fui cando empezaste a facer os vídeos da... Xa non dábamos feito. A todos os días estaba o aparato da sala, a veces facíamos 7 vídeos. 7 vídeos ao día. Sí. Canto é o máximo, o mellor día que fixestes de vídeos? pois aproximadamente uns 10 ou así. 10 vídeos ao día. Sí, Pero de sí. bailes ou bailes e recetas? Bailes, Bailes. recetas. Claro, a persona que che paga o vídeo, digo yo que queira a receta, xa lla mando. Claro, eles dinche que quero receta desto. Claro. Dinche eles. E depois chamaron un seguidor que me pagou un vídeo, e mandei a receta, dixo, gracias, Angie, porque a conta aprendín eu a conta tú aprendín eu a cociñar. Pois Dos calanones esos, que levan queixo. os canelóns. E eu chamei Como me chamas ti? calarones. Canelones. Calarones. Son como os canales. Sí. Como os canales das casas da agua. Claro. Pero mira, e por que empezastes a decir? Porque a xente chamaballe moita atención. O de se consume cada 15 días. O Miki, porque isto é moi simpático, dixo, se consume cada 15 días, Claro, a xente iso fixo moita graxa, pero a xente non entendía. Carallo, e logo hasta dentro de 15 días non podo volver a comer esa cousa. Iso depende das dietas. Si comes, por exemplo, unha tortilla un lunes, que normalmente se pega como tortilla un lunes, pois pa semana seguinte, en vez de comer frita, come la cocida. E pa outra semana, en 15 días, come outra Volve a frita. comer así. É por Porque- ter unha dieta variada, entendo Eso. porque o Miki tiene la dieta del. O lunes non sei que tortilla cocida, o martes non sei que, o miércoles non sei Espagueti. Claro, fai como un calendario. Fai como un calendario, non? O lunes Sí. isto, martes entonces, claro, di el, como, imagino, que, claro, tes moitísimas recetas, hasta dentro de 15 días non volve a tocar o mismo. Claro. Claro. Comer como todos os días, pero diferentes comidas. Claro. Pero igual pa semana como un pouco diferente e depois para outra seguinte semana volvo a repetir o mismo. Vale. Pois iso está ben, porque claro, a xente... Se pero te logo, puño sei o que, punto. non come hasta dentro de 15 días, ou é que non come esa cousa hasta dentro de 15 días, claro, é que a xente, claro, Sí. a mí esta entrevista, tiña moita ganas de facela, porque son preguntas que a xente nunca soupo. O sea, porque empezaste a facer os vídeos e decía, pero por que isto? É como, houve tamén unha modalidade que se quedou un pouco olvidada. Empezaste tamén a dar o tempo. Sí. Eso é hora de dar o tempo. É que eu antes iba a meter o Galicia e dixo, no, eu quero que me dea Miki e Angie o tempo. Pero Claro. ahora, por que empezaste a dar o tempo? Claro, pero Hoxe chove, mañá raya el sol, mañana imos a la playa. claro, pero era o tempo aquí en sé. Claro, Non daba de o sí. tempo de outros sitios. Claro. Da comarca. Claro, da Costa da Morte. Claro. Pero agora non faz eses vídeos. Ainda fago. Sí, Indo fixo pero non anta tanto, noite. pero non tanto, antes facías máis. Agora fago nas cuentas novas. Agora fago na cuenta de Angie no Facebook, no Instagram Claro, e no TikTok. que dicirlle a xente porque pasou a cousa. Vos tiñedes unha conta que tiñedes cantos seguidores? 30 e Chegamos a ter 38.000. 38.000 seguidores. Sí. Pero agora tedes como unha conta nova porque esa conta perdeste dela. Sí. Tuvemos aí unha... Sí, un problema cos móviles e tal. Sí, Pero tuvemos que facer outras en contas. TikTok hai unha conta que eu Hai 22.000 seguidores. en TikTok. Sí.
Pero esa conta que hai en TikTok, o sea, son des vos ou é alguén que abriu unha conta só con os vosos vídeos? Había Sí. un simpático que se pasaba por Centollo, Sí, que Eso. collía os nosos vídeos e subía. claro, había unha conta en TikTok que se chamaba Centollo, Centollo, sí. Que se pasa por min. que collía os vosos vídeos e eu subía, pero non Porque eras eu ainda vos. houve un No. vídeo gracioso, eu non me dei de conta, puxen un armario e víase unha braga rosa. Bueno, pero brazos leva todo o mundo. E despois o tipo fixolle gracia, querería coller máis influencia e puxo ese vídeo nos. E mira que ese vídeo, bo. Tuvo moitos... Wow. A xente quer ver brajas. a braga rosa. Mira que cantas reproduccións pode ter un Buah. vídeo vos? Moitas. Moitas. E se che ve a braja, máis ainda. Claro. Pois Ai, vi en braja. Ai, tamén fixemos un videoclip cun chaval de Coruña que se chamaba... Como se chamaba? O de Bergondo? Sí. Elías. Elías. Esa é unha cousa que vos tiña que preguntar tamén estuvestes, o sea, facendo vídeos con xente conocida, xente famosa, con que xente estuvestes? Co Elías. Elías este que é de Coruña, Sí. pero ese que fai. Iso fai videoclips. Estamos falando, quen foi as persoas máis famosas cas que estuvestedes? Fernando Costa. Fernando Con Costa. Fernando Costa fixestedes un videoclip. Sí. Sí. E onde gravarades ese videoclip? En Muros e máis en Carnota. E Noia. Bueno, toda a ría de Muros e Noia. Sí que nos fomos nun autobús pa Noia. Recorremos todo por aí. Desde Portosín hasta Muros, no autobús. Ainda baixámonos en Noia. Estaba o disco móvil, non sei se era o Telo, se can Era era. o telo, era a disco móvil chocolate. A chegar ali, Andy, Miki, hasta nos fixaron subir ao... É que esa disco, cando fóramos ao Furancho do Floro, non sei se estaba ese a chocolate. Sí, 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 me sona a min. o Telo. O telo, sí. Porque ese é de por ali, desa zona, creo. E de Noia. Ves, é que a mí me sonaba cando fun ali que estaba o disco móvil chocolate. O sea, estuvestedes con Fernando E hai Costa, outro... Follone. Follone, Sí. E con Don ese que fixestedes. Estuvemos en Negreira facendo tamén un videoclip. E con quen me ibas a decir agora, que ese é super conocido. Don Patricio. Don Patricio. Don Patricio. E con ese cerca de Santa Fixémolo Comba. de Santa Comba, Don Patricio. O sea, con el ven hasta aquí, hasta Santa Comba. Sí. E como contactou con vos? Sí. Con Ortiga tamén? Tamén con Ortiga en Santiago. Hostia, pero cando vos chaman, como contactan con vos? Por Instagram, imagino. Porque Juan Barbazán é un director Sí. que está en Santiago, mas tamén está en Muros. E claro, por Instagram, fijoume como bailábamos e non o dudou. Claro, mas ao final, a xente... Ainda eu no videoclip, salía moi ben o videoclip, que ainda subí, salía cunha vaca, así. E mas fostes con un chaval daqui que ten a lancha que vai a Lobeira, David. O David. que é, Tasimar. Tasimar, O que municipio. hai que nombrar a todos, que hai que darlle publicidade tamén a... David, Tasimar. Ali, ali a tua cámara, dalle un saludo. Saludos, David. Saludos. Despois tamén hai un chico que vos sigue moito, que vos fai vídeos. Fran Pombito. Pombito. Fai os seus vídeos Fran brutales. Pombito. Son brutales, Montaos moi ben, A ver, ponte aí, está a Verónica aquí, quere darlle un saludo, ponte aí diante da cámara. Saludos, Ortiga. Si queres chamala tamén para un videoclip, bueno, ti no do Ortiga estuvestes, non? Sí. Estuveste de los tres? Sí, os tres. Sí. En Santiago. Pois eu ese non o vin, teño que ver, pero eso foi hai pouco, imagino. O ano pasado. Ese está moi ben, É que, con quen vos gustaría... Fui en septiembre. Algún artista que vos gustaría para facer tamén un videoclip con eles, quen vos gustaría que vos chamaran? Sí, a David Bisbal. A David, caralho, pero No. Porque non dis a maquillarse para o pobre morrer. Bueno, claro, no. Ahora que dou- coño. ahora que dou máis que ya Porque su ti dos. falas as patadas, falas moi parecidas a Bisbal,
Mas o helicóptero. Como Como o helicóptero, Outro meu helicóptero. helicóptero teño un vídeo do helicóptero lá no Furancho do Floro que fora mortal, Sí. Me cago en Pero Dios. esos xa son moi famosos. Pero claro, é que ele tira moito para arriba, joder, que a ver, é que... E despois, mira, agora que vamos a cambiar de tema moi radicalmente. Ese me tiro polo alto Quen? os meus de Estados Unidos, os Backstreet Boys. Carallo, aí me metes un máis no medio non se entera. Ahora me chamades aí vas tu. David Bisbal, bolería, bolería. Mira, estaría ben. Ti cos Backstreet Boys, ela cas Spice Girls. Sí, Porque era la que... bolería, bolería. Eso, bueno, é precisa de Bisbal. Eso xa de Bisbal. Ai, pero mira, nunca sabe onde, mira, eu estuve traballando no Carrefour e acabei na televisión de Galicia. Nunca se sabe. E aquí nunca se sabe, es que ao mellor están nos vendo alguén, pois ven aquí a... Sabes? O Eurovisión. Tamén. Oh, joder, a Eurovisión fora aquele chiquilicuatre con a guitarra que... Sí, con unha guitarra trulli. Por que non? A ver, sabe, quen se quería presentar a Eurovisión para ano que ven era o que facían lá que esa vecina de Amador. Vos Ai, sabes? sí. Que tiña unha canción que era Dime si me Gusta gusta mi Lorena, aquí te voy a dar salami, aquí la buena. Ese quería ir a Eurovisión, digo, carallo, por que le vas a decir vos? A que nunca se sabe. Tiñades que facer un vídeo dicindo que queredes a Eurovisión e dicía, se conseguimos tantos like ou tantos me gusta, vamos, porque a xente vota. Claro. A xente vota, nunca se sabe. A mí gustame la que se avecina. Que conste que tamén estuve en diante de como do presentador este de José Ramón de Galloso. Estuvestes con José Ramón Galloso, perdón, Sí. pero non grabando. No, no funeral da Arcantira que morreu fai un par de anos a Lanzás. É porque foste ao funeral desa muller. Porque Porque che gustaba, ou porque che invitaron, ou porque quixestes ir? porque quixen ir. Ai, porque quixestes ir. E estaba Galloso no funeral. Sí. E non che saludou? Non me conocía, fun era a sentar a falar. A ti, como non che vai conocer Galloso, carallo, si, ó. A mí Ainda non era tan famoso. Ah, vale. Pero ti a ele non lle dixestes nada tampouco. Falei un poquinho con él ali cousas. A ver, Me fixeron unha foto. tampouco non era o sitio indicado. Claro. Era un funeral. Claro. A mí gustame la que lugar. Iso, Sí, que ainda a chica que estaba antes no lugar, a Tania, era de Tamén. Camariñas, De Mazaricos. ou de Mazaricos. Tania Fuego. Tania Fuente. É verdad, pero iso hai tempo. Sí, no fin a pandemia. Xa hai moito tempo, Xa hai Sí. moito tempo. Sí, tamén fixemos tamén entrevistas con ela. Tamén? Tamén. Dios, pero vos... Sí, fixemos Eso entrevistas con Tania Fuego. Eso foi na pandemia. Eso foi na pandemia. Sí. Carallo, é que na pandemia... Eu me acordo que na pandemia tivestes vídeos moi guais, En abril dese mismo ano, unha tela, Fixestes, non? Eu me acordo que un vídeo... Ai, ainda me riro. Que ti berrabas a ela. Que dicías, pero quen che contou eso? Porque ela dicía que cando era da pandemia que había que lavar as mans con que? Con agua así sin nada, elegía. Pero de onde sacastes eso? Da miña cabeza para facer máis Pero abundancia, eso era a porque xente era- para que lle chamara, para que a xente se rira un pouco. Porque era máis ben por facer a gracia. Claro. Non era verdad. Claro, era no. por a gracia. Porque eu me acordo un vídeo que che dicía ele. E hai alguna xente que o cría, digo yo, bo. Claro, é que vos... Eso era a corrirse a min de dicir, Sí. bueno, para que a xente se ría, para que a xente... Pero eso está ben que o contes, porque moitas veces a xente pensa que as cousas que vos decides son verdad. No. E vos decidela a propósito por... Claro. E vos xa sabedes que é mentira. Claro. Pero sabedes que a xente lle fai gracia e contádelo. Home, a xente tiña que pensar, home, eu a veces tiño lavadas máis que elegía, pero con lavadas con auga saginada, eso era unha especie para que a xente se animara, Está a botar ben. un pouco así Porque de ela chiste. ten un pouco de idioma de bilingüe. Claro. Claro, Por eso- é como falan clave. Sí. Pero iso Digo. tamén porque ao final o mundo xa é jodido de por sí e hai que rirse, non? Hai que Claro. pasalo ben, xa a vida ten hai un lote de cousas malas, non? E dixo, pois hai Claro. que rirse. Era como aquela vez que eu e o Miki chegábamos non sei que, eu chegaba cansado, e así dicía, hai que facer un directo, e dixen eu enfadado,
nin tanto directos, nin tanto caralho. Porque é que... A ver, é que, claro, é que temos con nosa Verónica que está falando por detrás. Sí. E dixo, hai que deixala ver que tamén quere dicir cousas. A ver, acércate aquí a conta, tes aí a cámara, tela aí. Ou se non esta tamén. Gostaríamos ali do bar próprio no lugar. Ela aproveita, caralho, para as súas propagandas. Pois Roberto Vilar, se nos estás vendo, o Eso. calloso, tedes que levar aquí esta xente, porque son programas que xa teñen audiencia, pero eu creo Claro. que se vades vos, rompen as audiencias. Já me lá. Sí. Pero hai... Eu vou tamén, Se vades vos. Vamos todos. Vamos todos, que nos poñan un autobús e vamos todos. Pois mira, outra pregunta que tamén se fai a xente, así cambiando así un pouco de tema, é... Bueno. Porque hai que falar tamén... Estamos falando de cousas bonitas, tal, Sí. como os coboneses, tal, pero hai unha pregunta, un tema un pouco delicado, eu non quero que vos parece mal. Por que empezou a polémica con Víctor Sabarís? Porque con Víctor Sabarís hai Sabariñas. Sabariñas. Vos chamades de Sabariñas? Sabariñas. Por algo? Mira, Víctor Sabariñas, se me estás escoitando... Dille ali a cámara. Víctor Sabariñas, se me estás escoitando, a xente non lle fagas caso. Foi unha confesión que eu dixen... Confusión. Dixen casa Laura ou casa non sei onde, porque ele non foi porque lle morrera ao pai. Claro, ele iba a facer un bolo a un sitio. Claro. Non para que a xente entenda. E eu E dixen, el non foi- estuvemos co Víctor Sabariñas en casa Laura ou casa Pilar. Non me acordo xa, porque xa... Creo que era de Manolo, non? Algo así, o gerente. Casa Manolo. A casa Manolo de Pontevedra, ele non foi porque lle morreu o pai. Era Toda... casa Laura, que fui eu. Eso. E onde estuveramos Sí. con ele, que estivemos, foi en casa Pilar, non? Donde fomos con el? Sí. Fora en outro local, pero non me acordo moi ben como se chamaba. O que pasa que era máis pequeno. Era máis Bueno. pequeno. Eso é unha composición. A ti farlle caso a xente Confusión. e hai que acabar este rollo xa. Claro, Víctor, xa está ben. Xa está ben. Hai que facer as Ti- paces. Nós invitamos aquí a Canta Clara en directo Claro. para que fajade as paces en directo os tres. Que vos Claro, parece? A mí sí, parece un sitio bonito, non? Para Claro. facer as paces. Claro. Porque eso, ele empezou a facer... Porque ti estás ca xente, a xente o que queren É é follón. follón, que te pelees, andas o mundo do internet. Claro, pero vos non vos cai mal, nin vos ni No, lle fiates nada, nin Non, vos no. fixo nada a vos. Eu se o vexo en Lalín ou donde o vexa, digo, hola Víctor, invito a un café ou algo, nós non Que somos che tan... inviten a ti. Ou que me inviten a min por andar co rollo este. Angie. Claro, aquí ainda hai pouco fixo un vídeo con a motosierra, que... Eso, é co vídeo ca motosserra, pero vamos a ver, home. Somos Sí. adultos. Somos adultos e ten cabeza, ó. É que parece mentira, Víctor. Hai Además que levarse ben, Víctor. Hai que Hai levarse que levarse ben, Víctor, por favor. Hai que invitar Non, aquí, non, ti tes o teu negocio, e telo por alá. A xente que te chama. Para ouvir música, así cai. E nós timos o noso negocio, imos para andar a xente nos chama a nós. Claro, mas que... Era como en Lalín. Estábamos nunha actuación, unha chavala que se chama Alba, que é a nosa veciña de Chantada, Que non son eu. De e Lalín. de Lalín, De ora Lalín. montou o Paz en Lalín, e claro, nós estábamos actuando no Paz da Alba, Da Alba. e ele foi para outro local. E claro, Enfrente. a xente a vernos a miño a mí que marchou toda para o noso local. Eu cando Normal. todo, non todo. Claro. É que vamos a ver. E É que despois... máis facedes cousas moi diferentes, porque Claro. ele ao final fai vídeos anunciando festas. Claro. Pero vos facedes a festa. Nós facemos a festa, animamos a Somos xente. animadores de fiesta. Claro, Bailamos, vos sodes animadores é de todo. fiestas. Tedes que aproveitar agora, porque este é un sitio tamén onde vos Nós podedes montamos Claro. a festa. podedes facer publicidade, e entón tedes que contar un pouco a xente que nos está vendo que facedes, a donde vos poden contratar, para que vos contraten, vos que facedes? Bailamos. Vos sodes animadores de festas. Claro, Sí, bailamos e bailamos. montamos o... A veces cantamos un pouquiño, Sí. porque algunhas Claro. veces estamos facendo un directo e nos poñemos a cantar e La bailar canción de Bisbal, va, como é? De Sergio Sergio Dalma. Dama, bailar pegados, e bailar. E a mí,
Entón, claro, a xente pode vos contratar para todo, non? Cumpleaños. Claro. Cumpleaños, Para cumpleaños, bodas, discotecas, para todos os inventos. inauguraciones de restaurantes. Fomos para o talieiro hai pouco un cumpleaños dunha tal pila ali cerca de... Ali veciña nosa de C. Como lle chaman? De Raxo. E Que era o cumpleaños da mai. fostes vos ir Sí. unha tusión. Sí. Joder, é que fosetes todo, Sí. E non, Dios, tedes tempo. Sí, non só. Digo, tedes tempo, porque entre gravar os vídeos todos os días, ir ali, ir alá, fai vos falta tempo. Vamos, Hai que organizarse. exactamente. E antes falastes dunha cousa que tamén tedes ido a bailar a bodas. A bodas. E falando de bodas, hai que contar unha cousa. Que, bueno, só falamos antes, que fai hoxe unha semana. Bueno, a xente cando vexe o vídeo vai haber máis tempo, porque hoxe estamos grabando, pero o vídeo vai tardar uns días en subirse. Pasa Pero nada. hoxe fai unha semana de casados. Sí. Unha semana. Contádenos como foi eso. Bueno, a pregunta é, ao de casarse foi algo dos dous ou houve pedida de man? Houve anillo? Bueno, a de casarse foi decidida dos dous. Sí. Xa levaba anos Ela, dixíndomo. ela quería casarse. Quería. Sí. É como chegastes así, pois casámonos agora, como chegou? Fon animando a Miki, hasta que despois se dixo, bueno, Pois... casámonos, fomos ali ao xulgado de C. Fixeron un vídeo, vino eu, a alcaldesa, hasta fixo así, salía con vos no vídeo. Sí. Sí. Pero como foi, como chegastes a, pois, ala, casámonos, chegaste a pedir matrimonio? Ou non? No, Non foi así, foi falado. foi así todo falado. Sí. É que fostes ao ayuntamento, Ao xulgado, preguntámoslle como tiñamos para preparar os papeles para casarnos, explicaronnos todo, e arreglamos os papeles, falamos ca alcaldesa. e canto tempo tardaron desde que fostes ali, canto tempo tardastes en casar? Porque iso vai lento, non? Sí, empezamos a arreglar os papeles en enero ou febreiro, En marzo. ou marzo. Sí. E casámonos o 14 de junio. O 14 de junio. E a fecha elegiste de la vos ou la puxaron eles? No, eligiu no Miki. E por que o 14 de junio? Que estaba de aniversario ou algo? Porque é unha fecha de acabalo a primavera e empezalo o verán. Xa está aí no medio. Sí. E gustaba a ti. Sí, me gustaba. Tu vestides bo día, Tu vestides bo día. Porque eu Sí. me acordo que ese día fun eu á playa e estaba... A min flipén porque dixen, ti levabas unha trenza. Sí. Quen che fixo esa trenza? Fos a peluquería? A peluquería que está ali cerca da miña casa. E ela, ti tamén fos a peluquería? Sí. Sí, fomos os tres. Como lle chaman? Eu chamolle Noemi. Noemi. Noemi, non me Noemi. A que Noemi. vive aquí nos Camiños Chás. Esa foi a que vos... E por que unha trenza? A Rebeca. Dixo chuela ou foi cousa túa? A Noemi ya... Díxome ela se quería un cambio, Si, a innovar, porque sempre ando A con mí coleta, dixeme o co pelo suelto, e dixen, bueno, pois fai unha trenza que por aí ir un pouco diferente. Si, está ben, eu vimos aí veces moi joven. Había unha chica rubia que non sei quen era. Esa era a nosa madriña. Esa De era- Viviñanzo, a Nicole. Unha amiga nosa, unha amiga nosa. É amiga vosa, é de Vimianzo. Sí, sí. Ah. Eu tamén fui na... Si, e Vero tamén era madriña, eran as Sí. dúas. Sí. E que tal? Foi bonito, imagino o día, foi Foi. especial. Que conste que tíamos pensado facer a ceremonia Na alá en nesa. Caneliñas, cerca da Meixenda e de Jures. Na playa. No mirador, Ah, pero iso era moi bonito, e por que non fostes logo? porque estuvo os días anteriores chovendo e pensei que iba a Sí, por chover si acaso. esa mañán, por eso dixenlle... Pero podedes ir agora outro día a facer algo ali simbólico, non? Ou unhas fotos, non fixestes fotos de boda? Fixemos, pero fixemos dentro Do xuzgado. do xuzgado, e despois, cando nos tiraron o arroz, Tamén. Vimos bailando vals, tamén. Sí, Sí. no garaje noso. na Vimos, casa. sí, que ti estabas ali fumando, carai, eu non sabía que fumabas. Enterouse todo o mundo ese día que alguén fuma. Se pode fumar, que iso é malo. Viola. E esta, mira, agora voulle facer unha pregunta esta pa Angie, falando deste dato da boda. Angie, todas as mulleres queremos o noso príncipe azul. Sí. Todas as mulleres buscamos o noso príncipe azul. Pero todas sabemos que na casa o conto cambia.
Como é vivir con Miki na casa? Pois é unha persona buena, timos os nosos buenos e os baixos, pero somos unha parexa que nos levamos ben. Bueno, como a todas as parexas, non? Como a todas as parexas. E desde que estades casados, hai diferencia ou é todo No, igual? eu levo igual. Porque hai xente di que se casan e vai toda a merda. No. Ben, No. cambiarías algo Eu na casa? sí que tuve un horror cando me casei co meu ex, co pai dos meus fillos, aos 4 anos, aos 4 meses caseime con il. Sí. Non conoces a Foi moi persona. rápido. Sí. Casámonos, xa viñamos de luna de miel e xa empezamos a discutir. Fomos para Suíza, ganamos os nosos cartos, viñemos. Ai, ti estuvestes en Suíza Sí. tamén. Fixemos a casa e depois eu aguantei hasta os 20 anos, pero depois xa non aguantei máis. Pero casaste moi nova, logo. Sí. Con Pero 18 anos. Ti recomendas a xente que antes de casarse teñen que estar tempo para conocer a persona. Claro. Porque senón... Teñen que estar un tempo, 3, 4 anos, 5. Sí, ou cada un o que considere... Claro, O sea, ti con Miki ben. eu sí. E ti con ela, na casa, que tal? Ben. Convivencia. Ben. Cambiaríades algo un do outro? Por a miña parte, non. Non. No. No. Pois é unha maravilla, iso é moi bonito. A que atopes unha persona que vivas con ela, que Temos digas... as nosas riñas, pero Bueno, bueno. iso é como a todo mundo, a ver, ninguna Porque- parexa é perfecta. Eu a veces digolle porque se xunta con malas compañías que non ande con esa xente. Claro. Hai que andar por bon camiño. Cambio, iso é E verdade. gracias a ela puden deixar as drogas. Porque ti eso, que, bueno, non sei se queres falar deso, ti estuvestes un tempo en algo... Sí, algo aí... É mellor que non o digas, pero non bueno. se entra, pero bueno, gracias a ela, saliste dese mal camiño e ben. Sí. Pois iso, claro, é que iso tens que estar agradecido, non? Claro. Moito, É de moito. agradecer, que ao final... Moito. Mira, como te quere. Ao final está bonito, non? Atopar unha persona que che dea cousas positivas e cousas bonitas, non? Claro. E el, por exemplo, a ti, que che dou? Por exemplo, ela a ti douche eso, non? Un bo camiño e tal, e que che dou el a ti? Que che aporta bo? Amor, cariño. Xa lle digo a igual moitas veces, non nos conociáramos fai 20 anos. Xa. E Ya. ter fillos de noso propio. Porque ti, por A exemplo, nosa sangre. agora, normalmente a xente casase e pois ten fillos. Pero Claro. vos agora non. Nada. No. Xa a cousa. Nunha que a min xa tuve uns dous, fixaronme a cesárea dos dous e a ligadura da trompa. Já dixeron que se tiña que facer como... Claro. Xa, o sea, xa non podes tampouco ter. No. Pero se puderas, gustaríache. Sí. Sí. Por E iso agora que o dis ti, que Miki- pena que non vos huberades conocido antes. Si, fai 20 anos. Ya. Il tamén tuvo casado ca Fisterrana, pero xa non había eso como estamos levando nós. Xa non... Vos tedes un amor que non... Antes non tuvestes, non? Teñen química. Timos química. Eso é moi Química. bonito. Eso é moi bonito, eso é moi bonito. Química. Poder atopar algo E eso que digas, quero compartir a miña vida con ela. O sea, Claro. porque ti cando te casas é porque dis, quero compartir a miña vida. Claro. Hasta a morte. Hasta, bueno, non vamos falar de morte. E mira, eu para acabar sempre teño un xogo, pero teño a última pregunta que esta pasouseme antes. Cando estábamos falando de cociñar. Cociñades con vitrocerámica ou con butano? Gustavo. A vosa cociña de que é? De gas, de bombona Sí, ou é de eléctrica? De buena. É de gas. É de gas. Sí. A ver, se estábamos falando das recetas, pasouseme a pregunta. Bueno, pois mira, agora vamos a facer un xogo. Unha cousiña. Sí, que ten? Estamos falando antes de cando nos chaman os bolos. Sí. Che comentaba de que unha vez, unhas cuantas, nos chamaron para rollos de ir aos enterros. Ai, sí. Sí, pero... Sí. Pero que querían que fixerdes nos enterros. Eu eso xa cando te chaman así desas tonterías xa era Sabes que visto. non. A mí non me gusta. Porque máis a mellor a xente chama para dicirvos é mentira, é para vacilar. A vacilar. É como cando te chaman con número privado, puto número privado, xa me tides harto. Pa que o coches? Pa que o Pero a coches? mellor porque a xente non quere enseñar o número ou algo, non? Si, a veces cóllelo.
Ala, sempre empezan coas súas tonterías. Xa, pero non colles. Non colles. Claro, Claro. E agora xa paso de coller un número Pero que o privado. mellor dis, o mellor é traballo, chamamos para traballar e perdes de ir. Entón, a veces dis, pois teño que coller, pero carallo, dá cara, Non así- enseñado o número. Por unha cousa así, Então- casi temos unha confusión con unha seguidora. Indo ao lunes imos pa Ézaro facer uns rapaciños un bolo aí en Ézaro. Pero que ibades facer o ese? Bailar a uns que nos Creo que unha contrataron. vez nos chamou un número oculto e fomos a xunta unha seguidora nosa a Camariñas Sí. e a seguidora, pero quen vos avisou desta festa? E ela se dixía, non sei que, de número oculto, que tal, que tumba. Bueno, pasade, pero non sei quen vos vai pagar, tal. E pagaronnos. Pagaronos, pero Home, custou carallo, que tedes que ir hasta Camariñas tamén, iso vale cartos. Xa, Ninguén traballa gratis, ao final, Claro. vos, iso é traballo. e depois estamos comendo ali churrascos, churrasco, e ali a xente, claro, estaba xa tal... Xa estaba... e tiándonos E as veño billetes. E veño billetes. tiándonos ali as patacas serísimas. Tamén é a hostia. Sí. Ai, xente, non se pode beber, Os de Camariñas. Hai que beber a modo, hai que beber a modo porque... O amor fai milagres. Fai majas. Bastante, Estes xa bailan sin beber, se beben xa mi madriña, xa vai o helicóptero polo aire. A xente é o tempo. Vamos a facer un xogo que me gusta a min, que se chama Escolle ou Sufre. Hai dúas cousas e tedes que escoller, vale? E o primeiro é, tedes que escoller unha cousa. Imaginadevos, non volver a bailar na vosa vida ou non volver a ter relacións sexuales. Uf, Tedes que descartar unha. Eu escollo Non bailar ou non ter sexo. non bailar. Caralho, Panji! Mira que bailando é onde faz cartos, Iso é que a mí xeso de relacións sexuales... E ti que prefieres? Ti que prefieres, non bailar ou non do outro? Se tens que escoller unha cousa... O mi que vai escoller, Ai, a ver, espera. Ela, Angie di non volver a bailar. claro. Porque prefiere máis do outro. E ti, agora tens que contestar. Pois, aí sí que me pillas, Por eso se chama escolle e sufre. Tens que escoller unha. A ver o que dis, co mellor... Pois entonces escollería logo non bailar. Non bailar. Muy bien. Sí, señor, eso é amor, Eso é amor, porque ao final bailar é o vosso traballo. Deixarías o teu traballo por ter amor con ela. Pero iso é bonito. Claro. Iso é moi bonito, moi ben. A mí gustoume moito a... Moi ben, a mí gustoume a resposta, moi ben. Iso é a prueba de que de verdade se quere. É a prova do amor. Iso é a prova definitiva do amor. Moi ben, seguidores, non vamos a chejar isto, vai haber das dúas cousas. Porque era só lo tal. Ahora, se gente escolle ou sufre, que preferides? Dar o tempo na galleja ou cociñar recetas con Argiñano no programa? Argiñano sabedes quen é, non? Sí. Cociñeiro este famoso. Pois que preferiríades? Dar o tempo na galleja ou facer recetas de cociña con Argiñano? Eu digo facer recetas co alguiñano. E ti? Eu tamén. Ti tamén preferirías? Antes que dar o tempo na galleja? Bueno, a ver, Argiñano ven máis xente, porque Argiñano está para toda España, ao final a galleja só ven en Galicia. Claro. Se, tédelo claro. Pois aí non hai duda. E pois agora, a última, xa para acabar, que isto xa é tamén de televisión, que preferiríades? Ir a Gran Hermano ou a Isla de las Tentaciones? Hermano. Yo, a grande hermano. A ti a Gran Hermano, a mí que está dudando, Sabes a donde? A donde? A la isla. Aí! Claro, home, claro, antes dixestes que deixarías de bailar porque te preferirías ter sexo. Ti irías á isla ter sexo? No, Ti porque che gusta o programa. sí. E como levarías ir o programa da Isla das Tentaciones con ela? Porque ti estarías nunha casa Ai, a mí... cheo de mulleres e ela estaría nunha casa chea de homens. Pois hai Ajá. que saber aprender a respetar. Claro, o sea, porque a xente vai ali e metenlle eso para que caiga na tentación. Claro. Pero hai que ter un pouco de sentido e saber que non Era podes como caer. onte ou antonte. Unha chica choraba por un mozo que levaba un ano e pico con el. E ela, sin querer, il besouse con outra. Home, e ela sin con querer outra. non.
Eu só porque non lle quero a unha persona. Baixo foi do que me gusta a mí, o superviviente. Superviviente seríades? A Montoya ya a mí. A superviviente seríades? Penso que sí. Ti irías? E ti? Eu tamén. Pero ali, cuidado, pásase moita fame, Sí. E tens que andar ali na area todo o día, con Sí, bichos, A Isla das Tentaciones está nunha isla, pero están ali nun resort, nunha casa que ela dá, así mellor. A gran hermano. E sí que é verdad que están as chicas solas e os chicos solos. Sí. É como levarías, ti imagínate, que Miki vai pa casa que está todo cheo de mulleres. E as mulleres aí bailando e tocando, e ti como levarías eso? Non Home, se te fías, sí. Non vai celosa? Levaríalo un pouco mal, pero bueno. celosa. Imagínate que se pon a facer vídeos bailando con outras mulleres. Mátalo. É celosa. É celosa. Quen é máis celosa, ti ou el, ti? Ela. Sí. Pero ti confías nele. Sí. E para celas. E ti cando ti estivestes en Barcelona moito tempo, e non pensabas que ela podía marchar con outro? Non. Non, fiabas dela. Sí. Pero eso está ben, porque vos, confiades moito un no outro. Eso está ben. O amor, hoxe en día que non hai, vos tedes eso, é moi bonito topar alguén Eso é bonito. isto, bueno, que vos parece, porque xa as preguntas xa acabamos, que vos parece acabar a entrevista con baile? Vale. Parece vos ben? Sí. E que canción vos gustaría bailar? A ver, As Miki. 12. A las 12? Sí, Esa é de Ana Mena, non? Sí. Nina, a las 12. Bueno, carallo, que vamos a ter que apartar todo isto para bailar, ou como facemos? Produción! Como facemos para bailar? Ti quere bailar, non? A ver, espera, vamos a sacar a silla esta de diante. Ui, me vai o chimino. A ver, ponte para lá. Que entra pena. Fue tan mágico, melancólico, tan nostálgico, tan ilógico volver a perderte. Quisiera volverme y otra noche yo en tus brazos perderme. Bailando como tú y yo, si nadie puede hacerlo como tú y yo, y nadie como tú me conoce. Yo no sé a quién llamo cuando llegue las 12, baby, como tú y yo. Si nadie puede hacerlo como tú y yo, que nadie como tú me conoce. Yo no sé a quién llamo cuando lleguen las 12. Solo duermo pa' verte, pa' soñarte un poquito. Como extraño tu boca y esos ojos bonitos. Fuimos lo más lindo que hay. No me digas goodbye, no me digas goodbye. Si esto era guay. Una guerra de besos que a ti te pone loquito. La camisa que deja y esa no me la quito. Boa entrevista. Bueno, chicos, que tal? Bien. Bueno, pois aquí acabamos con un capítulo máis de Canta Claro. ¡Canta claro! E como dicimos en Fisterra, é que chovan lanzas. ¡Es que choma lanza!